Moi bo día a todos e a todas, benvidos ao Salón de Sesións do Palacio Municipal de María Pita. Grazas por acompañarnos hoxe neste acto tan necesario como xusto. Un acto onde a dignidade, a memoria e a reparación collen forma, palabra e lugar. Por fin, aquí. Hoxe acollemos unha cerimonia que vai moito máis alá do institucional e facémolo coa solemnidade que merece un momento como este, no que devolvemos ás familias os restos de 3 veciños que foron vítimas do terror e do silencio: Juan Boedo Pardo, Andrés Pinilla Fraga e Pedro Pinilla Calvete. 3 vidas segadas polo odio, 3 nomes soterrados nunha foxa común en Bertoa, aldea do concello veciño de Carballo. Hoxe, grazas ao traballo da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica, grazas á perseverancia das familias, ao compromiso coa verdade, podemos acompañalos de volta ao seu fogar, que son as súas familias. Como alcaldesa da Coruña, é unha honra dar comezo a este acto e facelo acompañada de don Evencio Ferreiro, alcalde de Carballo, a quen lle agradezo moitísimo que hoxe estea aquí, que nos acompañe neste acto. Benvido, querido alcalde, moitísimas grazas pola túa presencia, así como o resto de representantes da Corporación Municipal e, por suposto, a todas as familias e os membros da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica. Cédolle a palabra ao alcalde de Carballo. Moi bo día, moitísimas grazas por ternos convidado a este acto sensible. Na xestión municipal hai moitas cousas que van quedando no legado do pobo. Cousas materiais donde a xente pode apreciar as transformacións que desde as accións que se van adoptando, pois sempre nos gustaría facer do noso espacio vital o mellor lugar para vivir. Pero hai outras accións que son as inmateriais, as que non se ven, pero as que forman parte do noso sentimento común, as que máis nos satisfán, as que máis nos enchen desde o punto de vista do orgullo de pertencer a un pobo e tamén desde o punto de vista da solidariedade e da amizade. O Concello de Carballo colaborou ca Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica desde o primeiro momento, cando se plantexou a necesidade de actuar no cemiterio de Bertoa para procurar recuperar os corpos de Andrés Pinilla, de Pedro Pinilla, de Juan Boedo e de Francisco Miguel. E, por suposto, unha administración pública nunca se debera negar a este acto de humanidade, de solidaridade, de comprensión e de restitución da memoria. Hoxe quero lembrar aqueles primeiros pasos iniciados pola Asociación Cultural Lumieira en lembranza de Francisco Miguel, de Sir Alonso e dos corpos que estaban soterrados no cemiterio. Sabemos que en este acto estamos acompañados das familias de Pinilla e de Boedo, e para nós o momento donde xa prácticamente estaba a desilusión, o desencanto e o tempo que se vía que non era posible pois atopar os restos, pois estivemos en aquel momento tremendamente emotivo, e esa emoción é a que sempre queremos trasladar. Teredes para sempre o noso cariño, a nosa comprensión, o noso apoio, e moi agradecidos á Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica polo exemplar traballo desenvolvido e, por suposto, tamén ao Concello da Coruña por ternos convidados. Que esta emoción permaneza nos vosos corazóns e que sabede que en Carballo pasaron cousas tremendas para a vosa familia, pero en Carballo tamén saberemos recuperar esa memoria. Con todo cariño foron estas miñas palabras.
Moitísimas grazas, Evencio. Agora voulle ceder a palabra a unha das persoas que máis loitou e traballou porque estemos hoxe aquí, que é dona Carmen García Rodeja, voceira da Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica. Gracias, alcaldesa. Hoxe vimos aquí render homenaxe a tres homes: Juan Boedo Pardo, Andrés Pinilla Fraga e Pedro Pinilla Calvete. Foron secuestrados e asasinados para impoñer o terror. Non quedou rastro deles. As familias buscaron polas cunetas sin éxito e cando alguén pudo intuir onde estaban, foron ameazados e calaron para sempre. Como cando Francisco Alvedro, labrador e xardineiro de Regueiro, na Moura, o Ramón Alvedro Mantiñán de Gatón e o concuñado de Boedo foron buscar o corpo de Juan Boedo Pardo. E foron ameazados e achantados, como conta Antón Patiño. E tamén sabemos que o seu irmão, Manuel Boedo, pai de José Manuel e de María, buscounos sin éxito e que quedou ca pena, calado, e ca pena inxerta no corpo. Os Pinilla tampouco lle fixeran mal a naide. Sabemos por Sira Alonso, a muller de Francisco Miguel, quen tamén foi recuperado en Bertua e que se entregará o seu corpo en setembro. Conta Sira Alonso nos seus diarios que se atopou o 25 de setembro de 1936 no cuartel da Garda Civil de Coruña cun horrorizado Andrés Pinilla Fraga, quen reclamaba desesperado: fillos do meu corazón. Choraba polos seus fillos secuestrados e feitos desaparecer. Eran Enrique Pinilla Calvete e Andrés Pinilla Calvete, o avó de Carmen, Paloma, Dolores e Carolina. 2 días despois foi el mismo, Andrés Pinilla Fraga, secuestrado e asesinado xunto co seu outro fillo Pedro. Decía Miguel Hernández: tanto dolor se agolpa en mi costado que por doler me duela hasta el aliento. Este silencio imposto polo terror da dictadura franquista deixou as familias e o entorno abafado para sempre. E nunca se reparou, porque non se reparan as mortes, pero tampouco a pena, a dor e o medo. A extensión da ditadura chantou a xente, calou conciencias e destrozou familias. Pero cada vez que se abre unha foxa, entra a luz na oscuridade. Nesa oscuridade tapada con quilos de terra. E saen historias de irmandade e de solidaridade, como a do párroco de Bertua do ano 1936, que mandou enterralos como Dios manda, como Dios e a dignidade manda. E o pai, e tamén a do pai de Trinidad Martínez, que axudou con outros veciños a velalos e a enterralos. E, por suposto, a veciñanza de Carballo, que durante todos estes anos mantuveron a memoria viva e a lembranza daquel horror que nunca debeu suceder. Hoxe en día sigue sin haber consenso sobre a reparación de tantos anos de sufrimento. Desde a Asociación para a Recuperación de Memoria Histórica queremos estar da parte dos dereitos humanos. Traballamos arreo cada día. Recibimos decenas de peticións de axuda para investigar a moitas vítimas. O equipo visita arquivos, analiza casos, homenaxea represaliados, denuncia sucesos, investiga, abre foxas para recuperar os corpos, atende tamén os que viven achantados. E queremos estar cos que sufren a historia, cas familias. Con este acto e os enterros desta tarde, ímolos lembrar e tamén levalos cos seus, onde deben repousar. É unha pequena parte da reparación que precisan. E seguimos. E para rematar, queremos dar as gracias ao Concello da Coruña por este acto, ao Concello e a ciudadanía de Carballo e Bertua polo apoio constante e sempre durante as dificultades da exhumación. O Departamento de Cultura da Diputación por financiar a sepultura da familia Pinilla. O párroco de Montouto pola colaboración desinteresada. E a todas as persoas que cada día nos dan forza para seguir traballando neste eido tan difícil emocionalmente. E, por suposto,
o noso agarimo ás familias que son o noso pulo fundamental. Moitas gracias. Moitas grazas, Carmen, polo teu compromiso e por poñer a vida ao servizo da memoria. Agora doulle paso á conductora deste acto, María Valcárcel. Grazas, alcaldesa. Bo día. Benvidas, benvidos a este acto de homenaxe e entrega dos restos de 3 vítimas da desaparición forzada asasinados en 1936. Despois dos traballos de exhumación dunha fosa común no cemiterio de Bertoa, en Carballo, levados a cabo pola Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica, podemos, por fin, nomear e honrar a Juan Boedo Pardo, Andrés Pinilla Fraga e ao seu fillo Pedro Pinilla Calvete. Por fin, hoxe, 89 anos despois, os seus restos poden ser entregados aos seus familiares neste acto que é, ao mesmo tempo, de xustiza, de reparación e cada vez máis necesario de memoria. Damos paso, entón, á entrega da caixa cos restos de Juan Boedo Pardo. Recollen a caixa José Manuel Boedo Pardo e Dolores Puyol Cortés, sobriños de Juan Boedo Pardo. Damos paso agora á entrega da caixa cos restos de Andrés Pinilla Fraga.
Recollen a caixa Carmen e Dolores Pinilla, bisnetas de Andrés Pinilla Fraga. Damos paso agora á entrega da caixa cos restos de Pedro Pinilla Calvete. Recollen a caixa Carolina e Paloma, familiares de Andrés Pinilla Calvete. Cedo a palabra agora a Marco González Carrera, vicepresidente da RMH, que va a entregar tamén documentación ás familias. Hola, buenos días a todos y a todas. Muchísimas gracias por acompañarnos en este acto que culmina los trabajos que comenzaron en el año 2022 para la búsqueda de estos tres hombres, más Francisco Miguel, que, como decía mi compañera Carmen, se entregará en septiembre. Muchas gracias al Ayuntamiento de A Coruña por ayudarnos y cedernos este espacio para organizar este acto digno y justo, como el que se merecen estas personas buenas y generosas que el fascismo arrebató a sus familias. Quiero agradecer a los vecinos y vecinas de Bertoa y de Carballo que nos acompañaron durante los trabajos y que apoyaron a la asociación, y a mi compañera Carmen García Rodeja, que luchó como una leona para que hoy estemos aquí. Gracias a las asociaciones y a los investigadores de Carballo, a la asociación Lumeira que citaba Evencio, también muchísimas gracias al Concello de Carballo por acompañarnos y apoyarnos en todo lo posible y hacer pedagogía de la memoria con sus vecinos y vecinas, haciéndoles explicar que esto era muy necesario.
Quiero agradecer también a las familias de Pedro Pinilla, de Andrés Pinilla y de Juan Boedo por dejarnos acceder a su historia familiar, otra de tantas desde hace 25 años, pero cada historia es diferente y cada familia que nos ayuda o que nos deja entrar en esa historia de tanto dolor. Muchísimas gracias por dejar que estemos cicatrizando un poquito esa herida que llevaba casi 90 años abierta. Quiero agradecer a mis compañeros y compañeras. Hoy estamos pues muy poquita representación del equipo que allí estuvo trabajando. Realmente ellos y ellas son los que se dejan las rodillas, las que buscaron hasta en el último rincón de esa zona para que finalmente aparecieran los restos de las 4 víctimas de Bertoa. Somos una asociación, como decía, que lleva desde el año 2000 haciendo ese trabajo, seguimos haciéndolo con nuestros propios medios, con muchísimas ganas, con mucho corazón, con muchísimo apoyo de las familias, con apoyo de las entidades locales. Ojalá el Estado algún día asumiera finalmente estas búsquedas, estas labores y nosotros no tuviéramos que hacer este trabajo, pero de momento es muy gratificante hacerlo y finalizar aquí. Esta mi sobrina de muy pocos meses, es el primer acto de entrega de restos de víctimas de la dictadura y no puedo estar más orgulloso de pertenecer a una asociación, tener unos compañeros y compañeras que se dejan muchas horas de su vida, muchos dolores, muchos se pelan las rodillas, se pelean como nadie para buscar a estas personas. Y como digo, no puedo estar más orgulloso de mis compañeros y compañeras, que gracias a ellos, mi sobrina algún día podrá disfrutar de la libertad que soñaron Andrés, Juan y un joven Pedro Pinilla de 20 años. Muchas gracias. Todo el trabajo que hace la asociación queda plasmado en un informe y en documentación que luego le entregaremos a las familias cuando acabemos el acto para que ellos dispongan de los restos y puedan enterrarlos donde dignamente deben estar. Muchas gracias. Falará agora o poeta Miguel Anxo Fernán Bello. Señora ben querida alcaldesa da Coruña, señor ben querido alcalde de Carballo, familiares de Andrés Pinilla Fraga, de Pedro Pinilla Calvete e de Juan Boedo Pardo, membros das corporacións municipais coruñesa e carballesa aquí presentes, presidenta da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica de Galiza, veciñas e veciños da Coruña e de Carballo. Misión cumprida. E hoxe, aquí, no que atinxe, primeiro, a investigación realizada aos efectos, a exhumación levada a cabo posteriormente e agora a devolución ás súas familias dos restos das vítimas do terror franquista, Andrés, Pedro e Juan, tamén Francisco Miguel, que foron traídos á luz, recuperados con todo o amor e a dignidade dunha foxa común. E así se define polas Nacións Unidas cando se identifica nun lugar determinado máis de un corpo, situada, como xa se dixo e se sabe, esta foxa común no cemiterio carballés de Bertoa. Misión cumprida.
E parabéns todos á Asociación para a Recuperación de Memoria Histórica de Galiza e a súa presidenta Carmen García Rodeja, unha entidade exemplar que neste 2005 cumprirá 25 anos de existencia, traballando sempre na localización das vítimas do terror e da represión fascista e na devolución ás familias, como corresponde, dos restos de tantos homes e tantas mulleres demócratas e republicanos recuperados da longa noite de pedra do esquecemento. Misión cumprida, pois, hoxe aquí, en forma de xustiza, de dignidade, de reparación, de verdade, de recoñecemento persoal e de homenaxe pública. E hoxe estamos aquí, co noso pundonor republicano, sabendo que non haberá endexamais xustiza e compensación que vaya se non se recoñece e dignifica nome a nome a identidade dos que foron vítimas da violencia levada a cabo polo golpe militar fascista e pola vesania terrorista da ditadura de Franco. Que brillen sempre na nosa memoria, nunca máis invisibilizados, os nomes de Andrés Pinilla Fraga, de Pedro Pinilla Calvete e de Juan Boedo Pardo. E vaia todo o noso agarimo aos seus familiares, que son hoxe tamén a memoria viva que pon luz. Sodes vós os que poñedes luz no camiño para seguirmos sendo cívicamente activos e sabendo que a dignidade, a memoria histórica e a democracia son principios inquebrantáveis. Moitas grazas. María Díaz, veciña de Bertoa, tomará agora a palabra. Bo día. Para min é un honor estar neste acto que eu defino como acto de dignidade, no sentido máis amplo que todos coñecemos xa. Participo aquí como unha mera transmisora da memoria, unha transmisora da memoria da miña aldea, Berto, e de meu pai en particular, pero de todos os veciños que sabían e que recordaban os feitos terribles e tamén os feitos o feito de enterralos con certa ou con moita dignidade no momento en que estaba con moita valentía e moita dignidade. A memoria é fundamental na aprendizaxe do individuo e na aprendizaxe colectiva dunha sociedade. Desde o meu punto de vista, hai 3 pasos no coñecemento significativo. Coñecer, analizar, ter un juicio crítico do que está pasando, do que pasou, recordar e, por suposto, actuar en consecuencia. Aquí vese un exemplo do que estuvo pasando. Bueno, todo este coñecemento significativo nos 3 pasos levanos a aprender a vivir, levanos á esperanza, como individuos e como sociedade. Esperanza para o sobrinha, para a sobrinha, para o sobrinho, para todo o futuro, que eu quero pensar que hai. Ben, considero que a recuperación da memoria histórica é fundamental para a construción do futuro, polo tanto. Bueno, cambiando de tema. Dicía que o meu papel hoxe aquí é de transmisora da memoria de meu pai, Eliseo Díaz. Meu pai nació no 34, non foi testigo de nada en aquel momento, era un bebé. Pero no ano 48, cando se arreglou o cementerio, cando veu todo ese boom do cemento, en todas as construcciones en Galiza, en ese ano acompañou a seu pai e a seus tíos a desenterrar os restos dos antepasados da súa familia, os avós e bisavós, de desenterralos e leválos ao cinceiro do seu panteón.
Cando estaban desenterrándos, el que era un neno, tiña 12 ou 13 anos, oíu decir: Pedro, non sigas pa diante, que aí están os do campo de Morgade. El oíra sempre as historias, o que se contaba, o que todos contaban, eventuaron esa memoria dos fusilados, dos represaliados do campo de Morgade. Meu pai foi profesor de matemáticas xa desde pequeno, os números ven de gustarlle moito, porque tan pronto oíu eso, contou os pasos que había desde o seu panteón. Entonces tiña perfectamente localizado o sitio. Despois, decir, bueno, non era o único, ni moito menos, pero era a localización precisa debido a eso, a súa curiosidade infantil, quizá. O día 21 de setembro do 23, 75 anos despois de que aquel neno contara os 3 pasos, o seu neto Antón Díaz, que levaba 2 días seguindo todo o proceso de búsqueda dos restos destos represaliados, chamoume dicindo: María, vanse, non se encontran, vente a comprobar que sea o sitio que decía o abuelo. Eu vira fotos e parecíame que era o sitio, por eso estaba, pero non encontralos, e como me fiaba da transmisión da memoria do pobo, de todos os veciños, e de meu pai en concreto, acerqueime e si, efectivamente, faltaban 1 metro, non faltaba casi nada para chegar ao sitio, pero, eso, falei con Miguel Anxo, que conocía a través de meu sobrinho, con Carmen, que foi un verdadeiro encanto a fiabilidade, e, bueno, pois, reanudaron, encontráronos, e foi, pois, unha felicidade para todos, supoño que para as familias máis que nada, para Plumieira, para todo, pero moi especialmente para os veciños, bueno, especialmente non sei, pero para nós tamén, para os veciños que queríamos que os atoparan, para os veciños que estamos orgullosos de que os nosos antepasados enterraran con dignidade. Creo que é un caso moi extraño que se enterre desta maneira en ataúdes, os ataúdes con filigrana, con cristal, que se enterre con ataúdes aos represaliados. Para min é un orgullo pertencer a unha veciñanza donde se enfrentaron, pois que teñen que ser moi valentes para en esas circunstancias, en esos momentos, no 36, 29 de setembro do 36, atreverse a ir contra todo, contra ese poder oscuro, e enterralos dignamente. Bueno, moitísimas gracias. Palabras agora da familia Pinilla na voz de Carolina Pinilla, sobriña neta e bisneta. Hola, buenos días. Como miembro de la familia Pinilla, quiero dar las gracias al Concello da Coruña por la organización de este acto, al Servicio de Cultura de la Diputación Provincial, al párroco de Montouto y, de forma especial, al Concello y, sobre todo, a los vecinos de Carballo, por su ayuda en el proceso de exhumación y en la conservación y cuidado de la memoria y del lugar de descanso de nuestros antepasados, iniciado ya en 1936 por iniciativa del párroco de Bertoa. Queremos dar las gracias expresamente a la Asociación para la Recuperación de la Memoria Histórica por el esfuerzo realizado en la localización, identificación y recuperación de esta importante parte de nuestra familia, y muy en particular a Carmen García Rodeja por buscarnos, por encontrarnos también a nosotras y porque gracias a ella nos hemos sentido partícipes en este proceso. Queremos dar las gracias en nuestro nombre, pero queremos darlas también en nombre de nuestro padre, Andrés Pinilla Fachal, que junto con nuestra abuela Carmen fue la otra gran víctima de estos asesinatos, porque siendo todavía un niño, prácticamente un bebé, se acostó una noche, siendo el hijo de una familia en la que tenía un padre, Andrés Pinilla Calvete, un abuelo, Andrés Pinilla Fraga, y 2 tíos, Enrique y Pedro Pinilla Calvete, y se despertó siendo únicamente el hijo de la viuda de un represaliado. Por eso queremos que este acto sirva también de homenaje a todos ellos. Y finalmente, queremos dar las gracias en nombre de los futuros Pinilla, que gracias a vuestra inmensa labor ya no procederán de una familia de desaparecidos. En nombre de todos los Pinilla, presentes, pasados y futuros, muchas gracias por vuestra implicación
y por conseguir que hoy hayamos llegado hasta aquí. Muchas gracias. Palabras agora da familia Boedo, de parte de Dolores Puyol Cortés, sobriña política, muller de José Manuel Boedo Someso. Muy buenos días a todos. No sé cómo se encontrarán ustedes en este momento, pero yo estoy con el corazón en un puño y con la sensibilidad a flor de piel. Entonces, me van a permitir, por favor, que me salte un poquito el protocolo y que hable con el corazón, porque tengo una conversación pendiente con mi tío Juan. Querido Juan, no te conocí personalmente, pero sí te conocí a través de tu hermano Manuel, mi querido suegro. Hoy, precisamente hoy, me vestí así por ti, de negro, por aquel día triste que te quitaron la vida, y de verde por la esperanza que tenías en tu corazón de luchar y de creer por una libertad que hoy tenemos y por eso podemos estar aquí. Nunca olvidaremos, Juan, lo que hiciste, lo que amaste y por lo que luchaste. Muchísimas gracias, muchas gracias. Y ahora sí, mi querida y joven alcaldesa, muchas gracias por abrirnos tu corazón. Gracias al señor alcalde de Carballo y, como no, a Carmen y toda la corporación que han hecho que hoy podamos estar aquí y que podamos enterrar los restos de nuestros familiares donde le corresponden, con el resto de sus familiares, de sus padres, de su hermano, de sus abuelos y del resto de la familia. Y a todos los que están aquí, que sinceramente no los conozco, 4 o 5 personas, pero si verdaderamente están en este acto es porque tienen un corazón abierto al amor, a la libertad y al perdón. Entonces, muchísimas gracias a cada uno de ustedes también. Finalmente, cedolle a palabra de novo á alcaldesa da Coruña para que remate o acto, dona Inés Rei. Moitas grazas, que difícil. Queridas familias, compañeiros, compañeiras, o que hoxe vivimos aquí é moito máis que un acto. É unha conquista, é un xesto de xustiza que tardou décadas en chegar. Pero chegou, porque a verdade non prescribe, igual que a dor. E a democracia só é plena cando é quen de mirar a cara atrás sen medo e dicir: aquí houbo vítimas e merecen ser nomeadas, choradas e honradas. Juan, Andrés e Pedro eran hombres do común, da Coruña, de barrios humildes, homes de oficio, da fábrica de gas, do taller, do obradoiro. Cidadáns activos, conscientes, que creeron nun futuro máis xusto e por iso foron perseguidos, secuestrados, asasinados e soterrados en silencio. Foron vítimas da barbarie, pero hoxe devolvémolos ao centro da historia, que é onde sempre tiveron que estar. Queridas familias, sei que hoxe é un día fondamente emotivo para todos, porque detrás
De cada nome hai xeracións enteiras de loita, de dor, de silencio, de preguntas en resposta, pero sobre todo de amor. Este acto é tamén unha homenaxe ás mulleres e homes que, como vos, non renunciaron nunca á verdade, aínda cando parecía que era imposible atopala. Hoxe, estas tres caixas que con inmenso respeto colocamos no salón de sesións non levan únicamente os restos dos vosos familiares. Levan historia, levan memoria, levan dignidade. A dignidade que lles foi negada e que hoxe devolvemos entre todos. E non o facemos por nostalgia, facémolo por responsabilidade. Porque sen memoria non hai ciudadanía, sen recoñecemento non hai convivencia e sen xustiza non hai democracia. Por iso, dende aquí queremos reafirmar o noso compromiso firme coa memoria histórica e coa verdade, porque todavía, no ano 25, hai familias buscando, hai fosas que ocultan nomes e, sobre todo, hai feridas abertas. As institucións non podemos mirar para outro lado. Hoxe honramos tamén, agradecemos e recoñecemos o labor da Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica, un exemplo de traballo voluntario e ético que nos ensina que recuperar unha persoa é recuperar tamén a sociedade. Grazas a todo o equipo, as persoas que exhuman, as que documentan, as que acompañan. Grazas por esa valentía e por tanta humanidade. E permítanme que poña en valor tamén aqueles que dende as institucións, dende o tecido asociativo, mesmo dende a ciudadanía máis básica, traballan pola democracia. Probablemente os esforzos das institucións aínda non sexan suficientes para reconstruir todo o que foi derruído, denostado e sepultado na desmemoria con total vontade por aqueles que implementaron réximes de terror. Pero o compromiso está aí e o manteremos. Por suposto, grazas tamén aos barrios, aos veciños e veciñas como María, que guardaron a lembranza, a todas esas testemunhas que puxeron luz cando todo era escuridade, e as mans que deixaban flores cando parecía que ninguén lembraba, porque a memoria, aínda que está nos arquivos, non nace deles, senón que nace das persoas, daquelas que nunca esqueceron, que fixeron preguntas, que buscaron, que se organizaron. Por iso estamos hoxe aquí, recibindo a Juan, Andrés e Pedro como que foron sempre parte desta cidade, parte desta comunidade, parte de nós, e con eles recuperamos tamén a nosa dignidade colectiva. Teño que confesar que as posicións institucionais en actos como este son complicadas porque, dende logo, non somos robots, somos persoas e, como tal, ás veces as emocións superan a posición institucional que un ten en cada momento. E cando, confeso aquí, que cando me atopo nunha situación como esta busco algunha imaxe ou algunha cara que me faga de punto de fuga para poder manterme na posición que teño que ter institucionalmente. Hoxe os meus ollos foron directamente a esa pequena que está ali no colo da súa nai portándose tan ben, que resulta que era a súa sobriña. Mirar para ela me daba paz e me daba calma, porque penso que temos o compromiso de traballar para que esa pequena viva nun futuro en liberdade, sen medo, sabendo onde están as súas orixes e non vivindo o que tiveron que pasar estas familias e estas persoas. Exactamente igual que o fará o pequeno Andrés, que está na barriga da súa nai, aí sentado, formando parte desta historia. Que polo tamaño da barriga non lle debe de quedar moito para sair, e a quen lle debemos tamén loitar por unha sociedade máis xusta, máis democrática,
Por eles, por os que foron e, sobre todo, polos que veñen, temos que seguir mantendo a dignidade e a memoria. Hoxe a memoria triunfa sobre o esquecemento e a verdade triunfa sobre o medo. Moitísimas grazas a todos e grazas por non esquecer nunca.